Ola, eu son Amaia Cid e hoxe imos falar da acepción do xigantismo. Según a RAG, o xigantismo é unha anomalía no crecemento que provoca na persoa que sofre unha estrutura superior á media. E aquí temos un exemplo. A medicina moderna puido documentar numerosos casos de xigantismo patolóxico, e aquí o xigantismo está visto como unha enfermidade. Pero aquí no xigantismo dos grandes estudos de cine supón os gastos anuais excesivos, atópase como un adxetivo. Que ocorre no xigantismo? Pois ocorre unha sobreproducción de hormonas de crecemento que produce a nivel hepático unha maior cantidade de IGF-1 que estimula o crecemento e proliferación en moitos tecidos, como os osos, órganos, cartílagos. Por que se produce esta enfermidade? Adoita ser por un tumor benigno na hipófise, corazón ou outro órgano, ou por unha enfermidade xenética na que unha ou máis glándulas son hiperactivas. Os síntomas que podemos observar son unhas mans moi grandes, unha mandíbula moi prominente e, ademais, o visible a simple vista, é a diferencia de estatura cunha persoa normal, por así decirlo. Clínicamente, podemos observar que hai unha maior posibilidade de que os homes padezcan esta enfermidade que nas mulleres, nun 80-20. Ademais dos síntomas nombrados anteriormente, podense encontrar a nivel interior dor de cabeza, articulacións, problemas co sono, etc. En cuanto ao tratamento, o primeiro que debemos facer é localizar o tumor. Unha vez realizado, deberemos comenzar cas sesións de radioterapia. Unha vez realizadas unhas cuantas, deberíamos pasar a cirurxía para retirar a maior parte do tumor, incluso todo o tumor, se é posible. Logo da cirurxía, ao paciente deberán recetárselle uns medicamentos para controlar a secreción de hormona do crecemento. Curiosidades sobre o xigantismo. Todos nós queremos ser grandes pois para chegar ao alto do estante sin necesitar unha cadeira, para poder ser xogadores da NBA e ser buenísimos, pero na realidade é que o xigantismo é unha enfermidade, pero nós non pensamos que é unha enfermidade porque en moitas películas de cando éramos nenos ou en libros nárrase o xigante como unha persoa especial, un ser mitolóxico. Non somos conscientes de que isto é unha enfermidade. De aí a frase que nos decían os nosos avós, pais, de que o importante non é ser grande por fora, serón por dentro. Moitas gracias por escoitar o meu traballo.